podemos, e nos próximos días temos que convocar os veciños da Estrada a manifestar públicamente a defensa dos intereses do noso concello. Como acaban de ver, José Antonio Dono, alcalde da Estrada, non descarta as mobilizacións públicas para defender a cidade do moble da Estrada. Saúdos e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión. Antes de comezar, resumimos as novas máis destacadas do día en titulares. O Instituto Galego da Vivenda e Solo, dependente da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, non ten previsto suprimir a cidade do moble, proxecto que se atopa paralizado desde febreiro de 2009. Que desde o goberno se tome a iniciativa de mobilizar a sociedade estradense para deixarlle claro a Consellería que non vamos a permitir que este proxecto se paralice. Este puntiagudo que lo de la titulación un tipo de Bueno, pois hoxe terminamos a primeira quincena do campamento e para terminarla decidimos facer unha especie de competición de natación. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano, a tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Estimula músculos atrofiados. Queima o exceso de calorías. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e comarca.